Desde o Partido Popular facémonos eco de que dicen moitos veciños de que hoxe en día, por as modificacións que está facendo o Concello a nivel de diversas travesías, pero sobre todo da travesía de Pazos, pois creemos que hai unha falta de seguridade pois, bastante grande que vai a causar cualquier día pois, un accidente grave do cual teñamos que lamentarnos todo. Non? Refiérome sobre todo a supresión dos carriles e das isletas centrales que hai na travesía de Pazos en dirección hacia Ourense, que son o carril central para incorporarse ao polígono, o polígono industrial, donde están casi todas as empresas de Verín, donde aparte hai un tanatorio, donde están, digamos que, edificios administrativos da Xunta, e que agora, dentro de pouco, vai estar os servicios contra incendios de rural, onde vai estar a oficina de extensión agraria, bueno, pois un cruce por o cual xa está pasando moita xente, sobre todo en diversas horas do día, é que acumúlase a certas horas do día pois cantidad de tráfico non só aí nese cruce, sino tamén no siguiente, na OU 1014, que é unha carretera da Diputación, é que, como todo o mundo sabe, leva a Villaza, e de Villaza o acceso central que moita xente de Verín tomamos cando vamos a Ourense.